Queres saber se a fórmula cooperativa se adapta ao teu negocio? Quédate a ver este vídeo. Eu son Cristina, da cooperativa Abeluria, e somos unha consultora especializada en economía social e en comunicación e estamos afincadas en Marrozos. Desde Abeluria o que facemos é axudar a persoas emprendedoras a poñer en marcha os seus proxectos, normalmente dentro do marco da economía social, especialmente dentro do cooperativismo. Sabías que en Galicia somos máis de 1.100 cooperativas e que nelas traballamos case 8.000 persoas? A fórmula cooperativa pertence á familia da economía social, un sector que xa representa máis do 7% do PIB galego. Queres saber se a fórmula cooperativa se adapta ao teu negocio? Ben, explícoche estas 7 pautas. Pauta número 1. Buscas construir unha organización aberta na que calquera persoa interesada e comprometida co proxecto poida participar, e na que ademais se facilite a conciliación da vida profesional, persoal e familiar. Pauta número 2. Queres que o teu negocio se xestione de forma democrática, que todos os socios e socias participedes de forma activa na toma de decisións. Crees que as persoas socias debedes contribuir e administrar de xeito equitativo o capital da vosa cooperativa. 4. Valoras a independencia e a autonomía da túa empresa. Consideras que a educación e a formación son piares fundamentais para o desenvolvemento do teu proxecto e, ademais, gustaríache saber que é o que sucede no interior do teu negocio, sen necesidade de ter que esperar a unha auditoría ou a reunión anual. Pauta número 6. Es da idea de que 4 ollos sempre ven mellor que 2 e que o traballo en equipo é moito máis nutritivo, por iso practicas a intercooperación. E por último, a pauta número 7. A terra tírache e queres un negocio comprometido coa túa contorna e coa túa lingua, na que o teu proxecto sexa un activo para o seu benestar tanto social, económico e medioambiental. Se fixaches match cos valores da autoexixencia, da responsabilidade compartida, da solidariedade e da igualdade, a fórmula cooperativa é para ti. E se tes calquera dúbida sobre o cooperativismo ou precisas axuda ou información para o teu proxecto emprendedor, xa sabes, contáctanos. Lembra, eu merco aquí, no noso comercio. Localízao en Galego Empresas. Vémonos!